Desde o CEI Quintela damos a benvida a unha nova edición do Calambre Xornal. Este ano imos comezar presentándovos algunhas das interesantes actividades que levamos a cabo relacionadas co proxecto do cole que leva por título Teatro Quintela. Comenzaremos cun estupendo traballo levado a cabo polo alumnado de segundo. Veredes, escolleron nun dos itinerarios lectores un libro de Calandraca titulado Conto de ratiños, cuxo autor foi Arnold Lobel, e adaptaron ao teatro 4 dos seus contos. Levaron a cabo a dirección, o guión e a selección de personaxes, e, por suposto, a escenografía, logrando uns decorados estupendos. E para que todo o alumnado do colexio puidera asistir á súa obra na biblioteca, fixeron entradas con forma de ratiño, uns cartéis e un programa para entregar polas aulas. Non pararon no mes de xaneiro e febreiro, pero o resultado pagou a pena. Trato moi alto dixo: Hola, pingos de chuvia. trato moi baixo dixo: Hola, pozas. Correron ata casa, abrigarse. Aló, Sánchez, me cagan os pantalones. Non es cuidade. Que ben, non llegan os pantalóns. Urra, están non llegan no cume dun bote. Vento, baixa e saca o meu barco desta casa, desta árbore, deste monte. Aquí estou. Este soprou. O rato e o barco foron. Ao día seguinte a ratiña volve e botou outra moneda no pozo. Ai! Despois deste estupendo inicio, imos continuar presentándovos un obradoiro de marionetas destinado ao alumnado de quinto e sexto de primaria. Tivemos a sorte de recibir na nosa biblioteca a Tom Arenas, escenógrafo e monicrequeiro que nos amosou todo o proceso para deseñar e crear os nosos propios monicreques de cartón. Ademais, tamén pudimos darlle voz ás nosas creacións e representar pequenas escenas teatrais. Adiante vídeo! A primeira vez que a vin, na vida me vai pasar. A primeira vez que a vin, tiña aqueles ollos grandes, dentro deles me perdín. Tiña aqueles ollos grandes, dentro deles me perdín. E os poucos días despois, volvémonos a topar. Os poucos días despois, volvémonos a topar. E naquela mesma noite dormiuse da miña man. E naquela mesma noite dormiuse da miña man. E que na vida me vai pasar. Non me vai pasar. Na vida me vai pasar. Non me vai pasar. E que na vida me vai pasar. Non me vai pasar. Na vida me vai pasar. Non me vai pasar. Penalti a favor del Real Madrid. ¡Gol! Portero adelantado. Se repite el penalti. Pues saca la pelota. ¿Nos puede pasar la pelota, por favor? Na seguinte reportaxe veredes un traballo moi completo sobre Paula Carballeira, que fixo alumnado de cuarto de primaria. Comenzaron investigando sobre a súa vida para celebrar o Día da Muller. Recitaron aos seus amigos lectores un poema na celebración do Día da Poesía e, por último, recibiron a Paula no cole para facer un obradoiro de teatro radiofónico. Esta escritora, actriz e contacontos ben merecía que nos lembráramos dela neste proxecto sobre o teatro. Agardamos que vos guste a reportaxe.
Bos días, na clase de cuarto estivemos investigando sobre Paula Carballeira polo Día da Muller Traballadora. E tamén recitamos un poema dela aos nosos padrinos lectores e fixemos unha biografía sobre ela. Hoxe viu visitarnos ao colexio para facer un obradoiro. Pasámolo señal. Vai, silencio, por favor. 5 e acción. A xente chámanos feos. Cruéis! Cabreudos. O mes de febreiro é o mes da nosa querida Rosalía de Castro. Foi alumnado do sexto de infantil e os de terceiro de primaria, os que se xuntaron para lembrarnos as súas palabras. Tiveron unha fabulosa idea, unir poesía, teatro e música, e, por suposto, éxito seguro. Primeiro veredes o alumnado do sexto de infantil, que recitou e representou con monicreques algúns poemas de Rosalía. A continuación, as nenas e nenos de terceiro de primaria, acompañados pola clase de sexto de infantil, cantaron con son de pandeiretas un poema musicado da escritora titulado Has de cantar. E claro que cantaron moi ben, por certo. Desexamos que vos guste tanto como a nós. Vente, rapaza. Vente, veniña. Vente, no pilón da Fontiña. Has de cantar. Veniña gaiteira. Has de cantar, que vos no de pena. Adiós, río. Adiós, monte. Adiós, regatos pequenos. Adiós, vista dos meus ollos. No sei canto nos peregrinos. Canta, pajarillo alegre. Canta! Canta, comillo medre. Canta! Canta porque non te escoite. Canta! Canta que fucheu a noite. Canta! Na seguinte reportaxe ides ver como lles gusta ás nenas e nenos de infantil ver facer deseños coa impresora 3D. Animáronse a usala e co programa Dolde 3D deseñaron as mascotas das súas aulas e listos para imprimir. Quedaronlle uns pandas e unhas volvoretas chulísimas. Para rematar, imos ver como celebraron o 21 de marzo, o Día da Poesía.
as nenas e nenos de primeiro e quinto de primaria, que son amigos lectores. Recintáronse uns a outros uns fermosos poemas dramatizados. Intercambiáronse as flores elaboradas con moita ilusión. Viva a poesía e adiante vídeo! E así remata o noso Carambe Xornal. Agardamos vervos en vindeiras edicións.